O Reino Unido está conmocionado polo arresto do expríncipe Andrés. A Policía Británica detivo esta mañá. A investigación está vinculada co caso Epstein. Os axentes rexistraron varios inmobles seus e investigan se enviou documentos confidenciais do goberno británico. María. Unha noticia de impacto. Andrés Mumbat en Windsor atópase baixo custodia policial mentres axentes continúan registrando as propiedades en Buckingham e Sandringham, onde se mudou recentemente. A detención chega despois de que a policía avaliase unha denuncia contra el por supostamente compartir documentos confidenciais con Jeffrey Epstein. Aínda que non se coñecen aínda todos os cargos que hai contra el, Andrés sempre negou calquera irregularidade. Un comunicado da policía confirma a investigación aberta contra o expríncipe Andrés. As sospeitas apuntan a que o irmán do rei Carlos III actuaba como un espía pro pederasta Jeffrey Epstein. Facíao valéndose do seu cargo como enviado comercial pro Reino Unido, un posto de confianza que implicaba manexar información sobre investimentos. A detención produciuse na finca de Sandringham, no condado de Norfolk, onde vive actualmente. Os axentes tamén rexistraron outros domicilios en relación con este caso. A detención non sorprende os británicos, din que a presión pública tras coñecerse as últimas revelacións dos chamados papéis de Epstein puido levar esta actuación policial. De feito, o propio rei mostrou a súa disposición a colaborar coa investigación. Nun comunicado, di que recibe a nova cun aprofundador, pero que a lei debe seguir o seu curso. O príncipe Andrés queda agora baixo custodia policial no mesmo día en que cumpre 66 anos. Está investigado ademais por outra actuación paralela de abuso sexual, denunciado por unha muller cando era menor de idade. Andrés Mumbat en Windsor é o terceiro fillo da raíña Isabel II e o duque de Edimburgo. Con todo, o rei Carlos III despoxouno de todos os seus títulos, tras coñecerse a cascada de acusacións que pesan sobre el. De feito, nada máis saber desta detención, a Casa Real Británica reaccionou. María. Nun comunicado que se acaba de facer público, Carlos III amosa a súa preocupación polas acusacións contra o seu irmán e reitera o apoio e a colaboración da Casa Real coas autoridades competentes. Ademais, subliña que a lei debe seguir o seu curso. Trátase de momentos delicados para a familia real británica que nas últimas semanas rompeu públicamente con Andrés, ao que xa non lle quedan privilexios, honores e títulos reais.